call me back. I don't know. Nosa Virgen dos Milagros, que llevas os teus romeiros, auga da túa fontiña, sombra dos teus castiñeiros. Eu son Esteban Blanco, son o presidente da Asociación Cultural Arume de Callón e nada, somos unha asociación cultural cuasi familiar, ainda que estamos integrados por moitas persoas daqui da parroquia de Callón, dentro do Concello da Laracha, e nada, facemos outras actividades, pero o noso labor fundamental é a tradición inmaterial cultural, nada, abordada desde distintos puntos, clases de baile tradicional, de distintos niveis e idades, percusión galega, gaita, acordeón, canto, pandeireta, tocamos todos os paus. E nada, estamos aquí neste enclave maravilloso das Salseiras, que é a primeira vez que eu bailei sempre desde neno, a primeira vez que recordo que se fixera nada aquí, no pobo aquí, e estamos a verdade que encantados. É a primeira vez que bailamos nun sitio diferente que non sea a plaza do pobo. Encantado co Festival este de Rueiros da Vila que se fixo, porque é unha iniciativa maravillosa, maneira de chegar, de enfocar o arte non só no mesmo punto, senón movelo a distintas localidades e enclaves. Parecenos moi interesante, tiñamos moitas ganas de salir de virus, pandemias e cousas demais, polo menos saindo pouco a pouco, e gracias ao Concello por contar con nós, e queremos repetir canto antes xa, queremos máis, moi ben. Somos Ailá, estamos aquí nos Rueiros da Vila esta noite fermosa e agardamos que o pasarades ben e que disfrutaredes esta noite da nosa música e podedes seguirnos nas redes e podedes disfrutar de nós en calquera parte onde esteamos. Estivemos dende 6 da tarde aquí, probamos, a verdade é que facía moito sol, pero despois, cando empezou a caer, precioso, a verdade é que foi moi guai nesse sentido. Gracias. Graciñas. Graciñas.